tiñas de percebe entre pulpo, choco e a miña coca. 100% animal, 100% animal. A xente ten que falar de mí, iso é ben natural. Foi este peito de lobo ou estes olliños como de peixe sapo. Eu non me chamo, chámanme o animal que foi feito de anacos. 100% animal, 100% animal. A xente ten que falar de mí, iso é ben natural. 100% animal, 100% animal. A xente ten que ouvir falar de mí, iso é ben natural. A xente ten que falar de mí, iso é ben natural. Inmersión, inmersión, inmersión. Vimos de excursión, inmersión. Inmersión, inmersión, inmersión. Vimos de excursión, inmersión. Preparados para inmersión, todo o mundo a seus postos. O submarino todo está disposto a zarpar. Abaixo o periscopio que alguén pecha a escotilla. Imondo de festa polo fondo do mar. Baixamos a tempesta e cruzamos a ría. Cetáceos e crustáceos mergullanse con nós. Pagamos la peaxe na autoestrada submarina, onde traballa o gran tiburón. Inmersión, inmersión, inmersión. Imos de excursión, inmersión. Inmersión, inmersión, inmersión. Imos de excursión, inmersión. Un trago fondo, manteno en 60. Inmersión, 100 metros, toda máquina. Levamos los torpedos cargados de albariño. Música de baile soa polo sonar. Somos los fillos gamberros do Capitán Nemo. Avante toda baixo o casquete polar. Buscamos o gran choco gris metalizado, o mexilón doente, triste, desolado. Levamos alegría do fondo do mar. Mellor vente connosco se non sabes nadar. Inmersión, inmersión, inmersión. Imos de excursión, inmersión. Inmersión, inmersión, inmersión. Imos de excursión, inmersión. Son un mexilón, mais estou doente. Quero un palidón, teño por bebentes. Tempo de vagar na miña butaca. Apagades e sonar que teño resaca. Vive a modiño nese submarino. Cuidado coas bateas, meus amigos viven nela. Inmersión, inmersión, inmersión. Imos de excursión, inmersión. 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 Inmersión, inmersión, inmersión. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Retransmitimos para os nenos e nenas de todo o sistema solar. Temos un satélite novo, tanto emite para Neptuno que para Porto Novo. Saudamos o neno mercuriano, a ti que estás na lúa tamén. Os de Marte que son caso aparte, emiten todo día sen fin, iso é o que din. Satélite, satélite, satélite Xabarín. Satélite, satélite, satélite Xabarín. Satélite, satélite, satélite Xabarín. Satélite, satélite, satélite Xabarín.
paso vas dado. Hoxe xogan Saturno e Plutón. Saturno perdeu o seu turno de reflexión. Plutón campeón, felicitamos o teu cumpleanos. Sesas de Venus, sesas de Urano, e que a Terra quedouse pequena. O clube medras, en fin, iso é o que di. Satélite, satélite, satélite Xabarín. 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 Niño contes a teus pais, el misterio é un segredo singular. Este baile divertido é tan plural que ten nome que se chama Xabaguai. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Ei, ti non sexas animal, non o fagas mal. Se andas amolado e a cousa non che vai, non me contes o do corto, non mo vou tragar. É mellor non pensalo e deixalo estar. Veña ben bailar connosco o Xabaguai. Bociño de asasino e a xirar, mete os tacos co teu veciño e move as mans, dalle o cu e bota o bote para atrás, xa non poderás parar en todo o bra. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Ei, ti non sexas animal, non o fagas mal. Asesino e a xirar, ergue os sacos co teu veciño e move as mans, dalle cu e bota o bote para atrás, e xa non poderás parar en todo o bran. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Ei, ti non sexas animal, non o fagas mal. Ei, ti non sexas animal, non o fagas mal. Ei, ti non sexas animal, baila Xabaguai. Vivían todos xuntos nun jaliñeiro, jaliñas, cans, porcos e máis con ellos, e tamén comían no vacilleiro. Pero o protagonista era un jalo, xa que facía el un gran papelazo. Tiña todos gualjareados. Churras, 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 que jallo é. Churras, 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 que jallo é. Non era de pelea, nin tampouco de guerra. Eran deses jalos con moita cresta. Cacarea, jaliña, cacarea. Os demais animales moi mosqueados fixeron a maleta e foronse do agro. Ai, como canta este jalo.
pastor. Víctor Coyote en... Pode ser. Eu vou polo monte, miro ali arriba, vexo a miña tía, vouna a chamar. Unha luz moi forte chega en riba dela, parece que a leva polo aire a voar. E na man a corda atada, a vaca rosada arriba que vai. E suben o ovni as túas compañeiras, a familia inteira vai chorar, ai ai. Pode ser que sexan alienígenas, e fora que fora as foran levar. Pode ser que sí, pode ser que non, pode ser que sexa, pode ser ou non. Poden ser da nosa ou de outra galaxia, pode ser cansadas razas que eu mire ben. Eu cheguei a TVG cantando de orella cancións enteiras. Listo, empecei desde abaixo. Deronme un papeliño e botei meses a sortear agasallos na tele dicindo hai alguén aí, hai alguén aí. E cando xa tiña pillada a frase, pedíronme que presentase un concurso telefónico para socios. Sí? Sí? Outra chamada? Despois foi cando chegou o informativo máis alternativo e non perdín ollo do que acontecía no mundo dos debuxos animados, claro. Fixémolo Xabarín News coa axuda dos amigos Doutor TNT, Inspector Tomé e Silvia Superstar. E cando me decatei, era o centro deste único cortello catódico da televisión mundial. O meu club medrouse en fin. En directo, desde Casa da Cultura, Pintor Llorén en Sada, Xabacharla del evento Hai alguén aí, o Xabarín Club, con María Yáñez, Andrés Maía y Miguel Anxo Prado. Que lo disfrutéis. Pasei de Porco Bravo a Supercocho. E xa posto en órbita, fun e probei sorte no mundo da canción. Gravei 7 discos e teño un centolongo de cancións, a maioría delas logo convertidas en videoclips con karaoke para cantar con Xabarín. Fixen amizade cunha morea de artistas do melloriño do país e parte do estranxeiro, porque son un fenómeno, socios. Canto e bailo dentro e fora da pantalla. De feito, estou sempre ás voltas coa miña Xabaxira, todo o ano sen parar. Para min, a diversión non ten fin. Pero cando pasei de película foi cando fun prota da miña serie de debuxos animados. E nesas estou agora que andamos nun ano xe. Boa tarde, benvidos e benvidas a primeira jornada do Hai alguén aí. Estamos de vuelta na pequena asociación cultural de aquí de Sada, que encargamos de promover e difundir a cultura dos 80 e 90 a través de diferentes actos durante o ano. Que sen dúbida é o máis ambicioso que fixemos ata data. Moitos de nós medramos co Xabarín Club, ese club que nos deu os mellores debuxos da nosa infancia, música, concursos, saíamos na tele nos aniversarios.
En fin, un club brutal. Pioneiro no seu tempo, alcanzou un éxito sen precedentes na historia da televisión, ata superar con creces os 100.000 socios e socias. Facíanse abaxiras, que eran grandes festas musicais ao redor de todo o país. Sergio compañeiro, o Xabarín é unha seña de identidade da nosa terra, da nosa cultura e, dende logo, do noso idioma. O traballo que fixo pola normalización do galego no noso país foi brutal. Os nosos héroes e heroínas falaban galego. Sabíamos que tiñamos unha débeda pendente co Xabarín, despois de 31 anos, daquel 18 de abril de 1994, aquí estamos. A maior homenaxe dedicada ao noso clube que se fixo xa máis. 3 días de charlas, música, concursos e un montón de actividades. Quero agradecer personalmente o apoio que sempre deron a esta iniciativa ao actual director do Xabarín, Nico Campos, tamén a Chus, a xefa de documentación da TVG, e a Vanessa, a súa compañeira, que hoxe non puderon vir, o concelleiro Marcos Villar, especialmente a miña muller, Marina Rivela, que sempre me acompañou e apoiou neste soño. E quero felicitar a todos os negocios colaboradores porque fixechedes un traballo brutal, uñando tamén os flyers a rapazada, facendo galletas, decorando escaparates, tatuando xabaríns, un pobo de lé, brutal. Fixechedes un traballo increíble. Ai, eso é. Espero de verdade que disfrutades desta festa tanto como nos traballando nela, porque se conseguimos sacar bons recordos e sorrisos dos vosos corazóns este fin de semana, todo o esforzo haberá tido sentido. Chegou o momento de responderlle ao Xabarín esa pregunta que leva tantos anos facéndose. Hai alguén aí? Señores e señoras, con todos vos, Isabel Risco! Por favor, que despliegue de medios, xa aproveitando, damos grazas e pedimos un forte, bravo, xeneroso bater de palmas ao equipo técnico que fai posible que teñamos este despliegue de medios e que todo vaya maravilla, como sempre pasou no Xabarín, porque o Xabarín é patrimonio da humanidade galega. É unha maravilla que hoxe esteamos aquí principiando estas xornadas de homenaxe a algo que marcou non a unha xeración, senón a mesmo non sei cantas, pero polo menos 4 xeracións. Iso é maravilloso, por iso Xabarín é un auténtico patrimonio da humanidade que nós, este pobo, lle deu ao mundo e co que moitas e moitos fomos medrando e nos fomos desenvolvendo. E ademais, o Xabarín fíxonos mellores persoas, así que homenaxe maravilloso e cósmico ao Xabarín. E temos, ademais, aquí a xente, non só xente moi preparada, senón xente chea de creatividade que foi que empuxo a semente para que o Xabarín existira. En esta xava tarde contamos con estas persoas para este faladoiro no que todas e todos vós tamén sodes protagonistas, porque ides ter tamén o vosso momento para facer non só as vosas preguntas, o que vos pete, o que queirades, o que queirades sacar. O Xabarín, ademais, fixo moitísimo pola nosa cultura e pola nosa lingua. E ademais, achegoulle a rapazada toda, e mesmo aquelas persoas que non eran tan rapazas, achegoulles a cultura do país, e a cultura, ademais, feita tamén en rock and roll. Así que, de feito, sei de xente que quixo ser máis cativa para poder gozar constantemente do Xabarín, porque o Xabarín fai que rebula o corpo por dentro. E, ademais de todo iso, o Xabarín, ademais de colaborar co noso idioma, porque puxo o noso idioma no seu lugar, o Xabarín tamén deunos a todas e a todos nós que puidéramos bailar, vibrar, facer a festa. E ademais deulle a todas esas bandas emerxentes, deulle un espazo único. Así que, benvidas e benvidos a esta xava tarde. Sobra mi micro. Por certo, aproveitamos para saudar a todas esas persoas que nos seguen en streaming, liña, un saúdo a todas elas. Non sei onde están as cámaras, por se queredes mirar e mandarlles un saúdo. Aí estamos. Este xava saúdo
a xente que nos segue en liña e tamén ese bater de palmas a aqueles dous que están na nave nodriza que fan posible esta retransmisión in streaming, en liña. Ben, pois, a verdade é que o Xabarín foi o mellor clube que pudemos ter na nosa vida. E queremos que teña longa vida porque mirade, vos que vos parece? A ver, temos, por certo, non dixemos nada do plató e do escenario que temos, que é unha maravilla, por favor. Estamos con un late show, late night, pero este afternoon night. Onde vos queredes sentar? A ver, temos un pub en aquel despliegue de medios que, por certo, o Concello de Sada puxo todo a noso dispor. Mirade unha cousa, se queredes achegar, podemos cambiar o decorado? Claro, achegamos isto para ali. Ben, pois, ben... Está un pouco alto. Ben, pois xa vedes que temos unhas convidadas e uns convidados de luxo. Bueno, o Xabarín, que ademais iso que nos ofreceu a rapazada, pois, música, maravillosos videoclips, ademais era un club co que gañábamos premios, seías ao quiosco, ese feito de ir ao quiosco, esa actividade de ir ao quiosco, porque ademais era un programa que tiñas a posibilidade de que no día do teu aniversario tiveras os teus parabéns propios. Eso é todo unha maravilla. E temos con nós, por exemplo, pois a estas tres persoas que dun xeito ou doutro fixeron posible que gozáramos dun programa como ese, dun clube como este. E por unha banda temos con nós a Miguel Anxo Prado, que ademais Miguel Anxo Prado é, por así decilo, o pai do Xabarín, porque foi a súa propia creación. Entón, que vos parece se empezamos? A ver, eu creo que isto é máis ben informal. Xa descolocamos o escenario, descolocamos a escenografía, entón eu creo que isto facémolo así informal, sen seguir o protocolo. Entón, ele é o pai do Xabarín. Mirade que tedes aquí, por favor, é o responsable de todo isto. Mi madriña. Como foi que se che ocurriu ou como foi que xurdira a idea de facer este personaxe e ademais por que un porco bravo, que por certo a min encántame que sexa un porco bravo. Xa me gustaría ir no coche polas pistas e atoparme cun porco bravo como o Xabarín. Porque é o son que fai o porco bravo, sabes? Roña, o porco roña e fai oin, oin. Non vai. Sí. Pois o porco bravo. De principio, o que había era a idea de facer un clube para a rapazada e nada máis, é dicir, era unha idea así de ambiciosa, facer un clube. E unha vez que empezamos a dar voltas a esa hipotética, bueno,
sistema para ir achegando aos rapaces a idea do clube, pensamos na necesidade de ter pues, bueno, un personaxe central, unha mascota. TV3, que era a televisión de Cataluña, tiña unha especie de triángulo, era unha cousa así abstracta. O Euskal Televista tiña un entón nós, como somos máis de pobo que os demais, dixemos, ten unha cousa así tan pouco amable, pues no, pensamos algo máis clásico, pois un animal, a ver, dámoslle voltas a un animal. Entón, un dos primeiros realizadores, o primeiro foi Gonzalo Pintos. Gonzalo Pintos, que sempre foi un tipo peculiar, tiña unha obsesión desde o primeiro momento. A mí mandaba comendo a cabeza todo o rato, que era: eu cando veño para a tele, veño sempre detrás, sistemáticamente, dun camión de porcos. Entón, eu quero que saian os porcos por algures. El tiña aquela necesidade. Entón, bueno, andaba eu pensando no dos porcos, de como metelos. Entón foi unha iluminación, pensar, temos precisamente un animal que encaixa perfectamente, que é o porco bravo, e que encaixa con algo que sí que desde o primeiro momento sabíamos que era fundamental na idea do clube, que era o clube non podía facer distingos entre a rapazada urbana e a rapazada rural. E o porco bravo funcionaba perfectamente. Era o porco bravo que tiña todos os curmáns que eran os porcos domésticos, non? E a partir de aí saiu, bueno, funlle dando voltas a idea, saiu a primeira proposta do Xabarín. Pois a verdade é que fixechedes un traballo espectacular e conseguichedes xuntar ese mundo rural co mundo urbano dun xeito maravilloso e moi constructivo e ademais moi imaginativo. E gustame iso que dis de referencia do TV3, que nos buscábamos algo máis clásico, pero en realidade converteuse en algo hipermoderno. De feito, claro, é tamén pola nosa relación, non? O mellor que temos coa terra, que todo mundo como que ten aldea, que ten que ter a súa aldea, a súa propia aldea, aínda que vivas na cidade. Entón, o Xabarín tamén recolle moito ese espírito. Aínda non sei se foi onte, falando con... Eu levo anos, bueno, agora non vou falar de min, pero é un momento para facer este pequeno inciso, pero levo moitos anos traballando na compañía do Trinque Trinque, que está especializada en teatro infantil, e xusto acaba de sacar David, que é o dono da compañía, acaba de sacar un libro ilustrado con cancións compostas por él, que tens que descargar cun código QR. Entón estaba intentando tamén pois sacalo fora, a Cataluña. Entón falou, non sei se con unha editorial, con Calandraco, non sei que, dicíalle, claro que en Cataluña as ilustracións, pois claro, os ratos, pois que porque os protagonistas son ratos, os ratos terían que sair como igual diseccionados ou algo, porque buscar algo máis abstracto, pero eso vexo interesante, que o noso espírito é así, esa relación coa terra e co mundo do rural. Tiveches que facer moitos bosquexos ou xa saiu así a primeira? Bueno, aí na exposición que se ve na sala, no hall de entrada, hai xusto o primeiro modelo que lle levamos a dirección, que eu sinto arrepíos cada vez que o vexo, porque é unha monstruosidade de feo, non? Pero bueno, era unha primeira idea. Básicamente era empezar a xogar con ese personaxe, non? É un personaxe aí cabezón, totalmente desproporcionado, tal, bueno, había que facelo rápido para convencer a dirección da tele de botar adiante o clube, non? Pero certo é que a partir dese primeiro momento foron meses nos que fomos preparando todo o material do clube, no que xa neses meses evolucionou todo, evoluiu a propia idea do clube, evoluiu o propio personaxe e acadou xa, pois, bueno, o aspecto co que chegou a sair en pantalla. Ese primeiro, por fortuna, quedou simplemente nos arquivos. Bueno, claro, todo ten que empezar por algo, pero nada, foi evoluindo. Eu podo falar cando queira. Cando queiras, Andy, por favor, cando guste. Non, porque eu vivín desde fora, porque era moi amigo de Miguel Anxo de Suso, pero non estaba traballando no Xabarín. Sin embargo, vivino
desde a cercanía, pero tamén desde a distancia, non? Entón, cando Suso tivo a idea de facer ese clube, claro, costaba entender eso, porque agora témolo moi integrado, pero como un clube? Vas dar un carnet, sí, vou dar un carnet. Vas dar un carnet, pero... Entón, o sea, eu creo que nin Suso esperaba que tivese un éxito tan rotundo e tan brutal. O sea, os poucos meses de que o Xabarín se puxera en marcha, de que empezaran a Galega a repartir carnés e tal, tiñades máis socios que o Celta e o Depor xuntos. Entón, era o primeiro clube de Galicia sin discusión. E se chegaron aos 100.000 socios en pouquísimo tempo, non sei se foi en 3 ou 4 anos, foi algo... E despois dese éxito fulgurante, no, claro, é que despois de todo eso que te decías, chegou o rock and roll. E aí xa se fixo... Esa foi a idea máxica. Que ten que ver con o que comentabas ti tamén, Isabel, de esa... ter claro que non íamos imitar o que facían, en teoría, as televisións punteiras autonómicas que eran eso, Euskal Televista e TV3, sino que íbamos a aplicar a nosa fórmula, non? E entón xa, eu digo en plan de broma e en serio, Suso foron anos que estaba en estado de gracia, que estaba iluminado directamente, non sei se polo Espírito Santo ou por qué, pero tiña ideas magníficas e cando xa pensou no de meter no clube todos os grupos musicais, facer os videoclips, convencer a todos, herdeiros da Cruz, Siniestro, tal, de gravar cancións específicas, facerlles os videoclips que tiñan un nome, como se chamaba, non me acordo, pero, e iso xa, aí foi unha volta máis de torca, plantexar a Xabaxira, xa foi, por nostiófono, é dicir, aquilo era absolutamente sideral, e de feito, a colección de CDs foron 5 volumes. Sí. Hai moitos grupos pop e rock que non teñen unha discografía tan longa. E viña unha cousa preciosa nos CDs, porque non só viñan as letras das cancións, sino que viñan os acordes da guitarra. En algún deles. Eu teño unha casa que viñan os acordes la menor, sol, para que poideras facer o pinzo, non, coa guitarra. E esa aposta musical tamén, decir, apostaba por grupos de aquí e grupos que estaban facendo rock supercañeiro, pero rock rural, ou xente que estaba facendo xa un pop máis depurado, e incluso tamén houve un disco doble de folkies e de eléctrico, non? A verdade é que daba unha idea moi clara do que estaba representando o club naquela época. Claro. Portugal. Sí, porque podes falar cando que. Ainda teño esos discos na casa, porque eu aquí veño de fan, eu era fan, non socia, pero sí usuaria forte do Xabarín, ainda que me pillara un pouco maior, pero acórdome de que non sei se foi o terceiro volume ou algo así, de repente empezan a aparecer no Xabarín grupos de Angola, de Portugal, claro, xente que non tiñas ni idea de quen era, cantando en galego-portugués, máis ou menos, con cancións que molaban moitísimo, o que son do Lola, había, e logo xente moi mítica, estaba XNR, que era un grupo miticísimo de Portugal, entón, claro, as Amarguiñas, temazo popo das Amarguiñas, entón, normalizar nun formato tan popular e tan para xente nova e tan para xente que estaba receptiva a todo, normalizar algo que agora que se plantea e parece algo como supermarciano, ¿no? Que engadir a lusofonía e grupos de música que estaban cerca, a mí parecíame como super revolucionario, pero ao mesmo tempo era tan natural, unha vez que se fan as cousas, parece como tan, ¿no? Por non facelo. Claro, non, e que ademais que está claro que fixo un traballazo en prol da lingua espectacular. De feito, hai xente, claro, que vive sempre no entorno urbano, pois hai xente que cando a mesa empezou a recoller sinaturas polo tema de Xabarín e todo iso, había xente, eu recordo que en unha tenda en Coruña que entrou un rapaz e digo, que grazas ao Xabarín, sei falar galego como falo, senón non o falaría, con orgullo. Claro, tamén o achegamento á lusofonía foi moi interesante, normalizou todo iso que agora, como diste, parece unha cousa. A música pop
Nos, cando ahora fixemos unha serie nos últimos meses que se chama Vivo Palula, para nenos pequeniños e tal, que tiñamos desde o principio a idea de facer pop, cancións pop. O sea, eu creo que unha canción pop move literalmente a canción enteira, cambia de sitio, se ten unha canción pop na súa biografía tal. Entón, claro, aí de repente a ferramenta máis poderosa que un pode imaginar que é unha canción pop que se che queda na cabeza xa hasta que morres, porque eso xa non sai de aí. Entre Shin-chan e as cancións pop fixeron, creo, máis polo idioma... E había veces que mesmo se combinaban as dúas cousas, porque a serie máis representativa, digamos, de Xabarín, que podemos decir que as bolas do dragón, non? Tiña unha cabeceira e un tema final que eran temazos pop. E nos estive nunha boda hai uns anos e cando puxeron, sabe, alguén como pinchando e tal, vídeos e iso, de repente empeza a sonar tin, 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 todo é moi fabuloso, misterioso e todo o mundo ali emocionadísimo cantando. Claro, foi a primeira boda da xeración Xabarín que eu iba, non? Xa fai 10 anos ou así. E era como, que guai, o sea, que maneira de combinar un contido que ven de fora, non solamente traducir o galego, senón traducir as cancións e facer que esas cancións se incorporen ao acervo tamén popular. Iso é maravilloso. Sí, sí. Eu tamén, outra anécdota, outro día hai un Coruña na Rúa Torreiro, agora puxeron un supermercado de cousas orientais, e hai xente, hai unha rapaza que preguntei onde era, claro, de China, e digo, mi madriña, onde? Preguntei de onde, digo, bueno, díxome de onde, pero como é tan grande. E entón, había bolachas de Doraemon, de Dragon Ball, e entón dixenlle, claro, para min era como se foran do Xabarín, porque non os podo descontextualizar. E dixenlle, tedes... E ela falaba como podía, tal. E digolle, claro, que para min estou en galego, e puxenlle un vídeo no YouTube. E estaba flipando. E parecía curiosísimo, pero ao mesmo tempo estaba gustando. E digo, claro, es que é interesante, como que... Por exemplo, Shin-chan, non? Podelo ver na súa lingua original ou en galego, pero noutra lingua eu non o entendo. Non, porque non sei se vos, por exemplo, claro, toda a selección de series que logo que algunhas emisión e tamén mesturar cousas como, por exemplo, pues, Dragon Ball ou Corto Maltés, cousas... Os Picapedra, eu era superfan de ver os Picapedra no Xabarín. Claro. 60, era, non? Destas que había tal, que eran mitiquísima, que xa puxeran na televisión como 1000 veces, pero de repente ver a Pedro Picapedra e Paulo Mármore, que era como se chamaban, non solamente falando en galego, senón cantando en galego. Non se me borra un episodio que viñan os dous un pouco peneques cantando miudiño. Claro, porque tamén se traducían as cancións e adaptábanse á cultura de aquí. Entón, claro, para min era maravilloso, o sea, ademais do propio formato, que obviamente o formato é aquí o que estamos homenaxeando, non? Esa gran idea que condensou tantos elementos, unha mascota, un clube, o rock and roll, os videoclips, etc. Logo os contidos, o que era o propio contido dese contenedor, era, claro, eran produtos maravillosos. A Dragon Ball era maravillosa. Eu xa viña de Arale, claro, eu son aquí, a mí xa me pillou maior o Xabarín. Eu que veño aquí en calidade de fan, ti bicho desde fora como profesional, digamos, eu vivino como usuaria, que xa me colle un pouco tarde, pero viña de ser fan da galega, máis da dos 80, que ainda teño aí como supermitificada, e de todas as series que se dobraban o galego e que eran maravillosas, británicas, americanas, Carteiro Pat, que sei, Mister Edos, Novos o Roper, bueno, podo dicir infinitas, e ubías todas. Para unha nena que se criou en Lugo nos anos 80, que eu tiña 7 anos cando empezou a televisión de Galicia, que a mellor televisión que se podía ver nas 3 canles que había fose a que estaba na lingua dos meus avós e dos meus pais, e a que se falaba na miña casa era un reducto galo. En Lugo falábase castelán, e o galego era algo que falabas na aldea cos teus avós, pero tú salías á rúa en Lugo e falabas castelán. Entón, que de repente as cousas que máis molaban fosen cousas en galego, e falo de programas propios, falo destas series importadas, e antes das series propias. Para min foi Arale, o sea, que Arale estuvese en galego, que Arale antes de Xabarín. Logo creo que igual se incorporou aí o contenedor, pero o doutor Xumbi Arale, claro, a mí eso cambiou unha vida, a mí eso cambiou, fíxome ser a persona que eu son agora, porque, bueno, é esa cultura pop. O pop non é solamente cancións, é dibuixos animados, é cómic, é esa cultura pop que é o que, bueno, o que move o mundo neses anos, o que mola,
e que o mellor fose en galego era brutal. E logo xa, se lle engades o contenedor, as cancións, aparte que coincide co momento do Bravú, claro, a min pilloume con 16 anos a creación do Xabarín. Eu con 16 anos eu xa era fan dos Diplomáticos, dos Rastreros, e era un pouco esa mesma idea, primeiro, borrar esa fronteira, como decíades antes, entre aldea e cidade, porque en Galicia é un pouco absurdo, non? Os Diplomáticos eran da Coruña. A mí os Diplomáticos descubrironme unha Coruña de barrio que se parecía máis a miña Coruña da Milagrosa, esa cultura de barrio que para unha nena de Lugo era a idea da Coruña, non? Pero bueno, o rock bravú rompe esas barreiras, incorpora as guitarras, que era, claro, era a época do grunge, do guitarreo aí máximo, incorpora esa actitude, que eu creo que sobre todo, se teño que resumir en algo, porque o Xabarín foi o que foi, máis alá da forma do contido, etc., que xa se comentou, creo que era a actitude. Actitude co que se facían as cousas e unha actitude da que o resto da xente, o público, queríamos formar parte. E que, de feito, unha das sorpresas, entre aspas, que levamos foi comprobar moi rapidamente que o clube que estaba pensado para eso, da pasada ata os 15, 16 anos, como de repente funciona de xeito totalmente casi interxeneracional. Hombre, lembraredes Santiago de Compostela, cando empezaba o Xabarín Club, quedaba absolutamente cristalizado, a xente toda no derbi, nas cafeterías tal, para ver bolas de dragón, é dicir, xente de 20, 21, 22 anos, a punto de facer o doutoramento, pero estaban enganchadísimos. E antes lles contaba, no despacho, bueno, non sei como chamar, a zona do clube nas instalacións da tele, unha das cousas que tiñamos, non sei se anda por aí Nico e ainda se conserva, era un caixón no que se iban guardando, íbamos metendo as tarxetas de afiliación ao clube de xente que clarísimamente non cumplía o límite de idade. E dentro de esa xente había dúas tipoloxías. Unha que era os que descaradamente mandaban as fotos sin intentar enganar a ninguén, entón chegaba unha foto dun tipo con unha barba así inmensa, ou unha foto dunha tipa pois maqueada xa e tal, non sei que, ou os que sí pretendían colalo, entón eran fotos da primeira comunión, que decían, eu quixen facer eso, finalmente me atrevín, pero eu quixen facer iso. Pero esta é dos anos 50 ou 60, ti xa non cumples os 30 anos, non? Provocou un mercado negro de falsificación de carnet. Entón, aí foi cando tamén fomos conscientes de esa capacidade que tiña interxeracional, non? Estaba cubrindo, efectivamente, un baleiro que sentían moitas xeracións, algunhas, como ti decías, que xa pasaran desa adolescencia e que entón chegaron ao clube con unha sensibilidade distinta da que os rapaces que efectivamente xa tiñan ese primeiro contacto e tiñan unha reacción diferente. Eu lembro do que comentaba María, os meus fillos, a primeira vez que viron as bolas de dragón noutro idioma, claro, pero en que están falando? Como que... E claro, para eles non supoñía ningunha aberración que aquel Son Goku xaponés estivese falando no seu galego máis puro, non? Sí, eso foi un fenómeno social. E logo tamén, eu creo que parte da... Eu creo que incluso triunfaba máis na rapazada, no obxectivo, porque non era para a rapazada, porque non había unha sobreinfantilización do formato nin no contido, porque tú cando eres rapaz queres ser maior tamén, entón queres facer as cousas que, entón a mí o que me gustaba do Xabarín, ainda que tivese, o sea, creo que o que molaba era que vías aí a xente de 20, 30 anos tocando a guitarra e tú querías aspirar a eso, entón, a diferencia de outros contidos que eran como máis infantiles, que decían, porque os nenos enseguida medran, entón o que lle gusta a teu irmão pequeno xa non che gusta a ti, tú queres ser como os maiores, entón triunfaban os maiores. A veces boto en falta eso agora nos contidos así pa xente nova, como que ten que ser todo moi pa esas edades, e non sei, os rapaces poden consumir. A propia cabeceira xa era unha declaración de principios, Carolo en mates.
Carolo en mates, exacto. Carolo en mates. É verdad, porque... Dábase por certo que a xente estaba suspendendo mates. Sí. Non se pretendía maquillar aquelo, non? Sí, hostia, eso era moi guai, porque se celebraba a... Sí, ser un pouco punky, ser punky. Sí. Oxe, son un punk e mañá xa verei, cantaban. Sí, o que para o sistema era un fracaso, pois para o Xabarín era un triunfo. Era algo que reivindicar. E non sei se contabades con ese éxito que tivo ao pouco, porque en tan pouco tempo, máis de 100.000 socias e socios, iso igual non contabades, non sei se como se pode asimilar, porque eso podese preguntar a Paul McCartney ou a vos. A pouca xente no mundo se lle pode preguntar algo así, porque mima... Hai unha seria diferencia económica, pero... Sí, bastante. Non estaba para nada dentro do guión. O que pasa é que, como suele suceder con este tipo de fenómenos, unha vez que estás dentro, se é tan súbito, non tes nin tempo para a reflexión, co cal é unha especie de bólido que vai collendo velocidade, e aí tamén foi a fortuna de que o que estaba aos mandos do asunto, Suso en aquel momento, dirixiu ben todas esas enerxías, non? Os pasos que iba dando, as ambicións que de repente pensaba, o culmen foi os vigilantes do camiño. Producir unha serie de animación, producirla. Aquelo era, pero galáctico, non? Contade un pouco que foi esa experiencia dos vigilantes. Bueno, pois, como di Miguel Anxo, eran pasos audaces, pero que seguían certa lógica, non? Despois do rock and roll, dos tal, bueno, de que aparecesen tamén o inspector Tomé, o doctor TNT, o sea, se había tamén personaxes reais que participaban do universo de Barín, había posibilidade de facer unha serie de animación como as que doblábamos, non? Pero esta vez en galego original desde o principio. E entón, a mí chamoume Suso e dixo, venga, ti es guionista, vamos a facer a serie. E empezamos bueno, fixemos aquela... Eu hai moito que non a vexo, supoño que o mellor non envelleceu ben, non sei. O mellor sí, non teño ni idea. Non avellentou mal. Ademais, eu creo que tampouco pode avellentar porque a temática está moi vixente, porque son os vigilantes do camiño que van... Había o malo era un hipopótamo que se chamaba o señor Dabondo, que precisamente tiña intereses inmobiliarios, non? Quería edificar no Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago era todo edificado, sí. As tecnoreteiras, eso foi visionario. As tecnoreteiras eran unhas pandereteiras que facían tecno, efectivamente. Por eso digo que non, vamos. E a Dorna Delta, que bonito eso. Iban volando na Dorna Delta. E que a sintonía era de Julián Hernández o de Siniestro. A sintonía era preciosísima tamén, a apertura de... Sí. Coa serie, tamén, Suso e máis eu fomos conscientes do ben tirado que estaba o tiro cando precisamos non había aínda infraestructura en Galicia para facer unha serie de animación, non había estudios, non había das probas que fixemos houve un estudio en Madrid, Milímetros, que era unha xente que estaba traballando coa Warner, fixeron dúas das pelis de Asterix e Obelix, das pelis, non, era un estudio punteiro. Cando vimos que se apuntaban, que entraban como socios, eran coproductores, e eles puxeron parte do investimento. E que o mesmo equipo que estaba facendo, pois eso, Hanna-Barbera ou Warner para Estados Unidos ou Asterix e Obelix para Francia, estaban eles, digamos, apostando por este outro produto, tamén pensamos, bueno, pois non debe de estar mal pensada a cousa, non? Facendo a serie de Os Vigilantes, como foi ese traballo? É dicir, como foi Andy como guionista, Miguel Anxo, pois eso, pero como foi o traballo? Como foi o proceso? Por exemplo, ti as ideas que tiñas, despois, algunha vez había algunha que mellor que me estás plantexando, isto é imposible, é inviable, ou... Sí, pero eu estaba tamén Santi Romero, escribindo. Non recordo que fose nunca traumático, quero dicir, todo o que se nos ocurría o facíamos prácticamente, non desbotábamos moito. Éramos en casa de Suso, pensábamos
como pequenas sinopsis dos capítulos das historietas, e despois se escribían moi rápido. Polo menos eu recordo que teño, pero bueno, é que desto aí xa tamén... No Ti non naceras, ti non 1999, non? Viña moi rodado, porque moitos de nós, coñecíamonos xa da naval, de ter colaborado en outras cousas, tal, e xa cando se plantexou a idea da serie, estaba moi maduro todo. É dicir, Suso sabía moi ben o que quería, fomos os dous produtores executivos, Suso máis eu, el se encargaba sobre todo eso da parte de músicas e guións, eu de toda a parte visual, e era confianza cega. É dicir, eu creo que non me xuntei con vos nunca. Nunha primeira xuntanza que tivemos para definir eso, as liñas da serie que queríamos facer, punto. A mí me chegaban os guións rematados, pechados, eu preparaba un primeiro storyboard así para pasarlles ao estudio de animación, e ao estudio de animación tamén, despois de facer as primeiras probas, foi tal a confianza que tiñamos que prácticamente íamos unha como moito, 2 veces ao mes, Suso e máis eu por ali, para facer unha xornada de control, pasábamos o día inteiro ali e fora, non? E iso notábase en que todas as engranaxes estaban engraxadas e estaban funcionando. Tivo unha certa lógica interna todo, o sea, por unha vez parecíamos Hollywood. O sea, se pensou desde unha idea genial, unha serie de pasos cun compromiso cultural claro, cun compromiso coa lingua, co rock and roll, tal, pero tamén cunha lógica empresarial. O sea, que fixemos o que faría, efectivamente, a Warner Bros. Igual. Claro, hai que pensar en grande, e máis que se trata de algo así. Hai que recoñecerlle, ademais, a TVG naquel momento, que ali aforou o diñeiro, Pois ben investidos eses cartos. Sí, pero quero dicir, animación sempre foi, dentro do audiovisual, unha modalidade ultra cara, porque, sobre todo esta que queríamos facer en 2D, tal, con animación pois tradicional, había que pagar un montón de debuxantes para levar eso adiante mes a mes, non? E a tele non puxo pegas, era un orzamento medido, axustado, non? E se buscaron todas as formas de facelo viable, pero, quero dicir, foi unha aposta ambiciosa. O que nos descolocou a todos, a todo o equipo, foi, unha vez que eso estivo feito, non darlle continuidade. Que tiñas 13 capítulos, tiñas unha longa metraxe, paseámola polos Forum Cartoon da Unión Europea, participamos en 2 deles, e a serie tivo boísima recepción, e saíron nos pretendentes varios, non tiñamos como 5 produtoras que estaban dispostas a apostar. Bueno, esa foi a primeira peza que non encaixou ben nese organigrama ideal que Andrés estaba describindo, non? Que efectivamente... Foi o gremio de constructores que querían, cando viron o señor Dabondo. No, claro, aquí, nesta charla, chegaremos un momento que hai que falar da cara B, que foi de todo aquelo, non? Por que que non morreu, que sigue perfectamente vivo, non? E isto é prova de que sigue vivo o Xabarín. Pero, efectivamente, houve aí un parón, houve aí un... bueno... Eu creo que a serie foi un pouco o punto de inflexión. É dicir, ata aí podía chegar o esforzo da Televisión de Galicia, o apoio, digámoslo tamén, político. É dicir, pois vale, deixamos vos facer todo iso, meter todos eses grupos, eses personaxes, pois bueno, moi punqueiros, moi tal, non sei que, e pum, tocamos teito aí, non? A partir de aí, pois bueno, entramos xa nunha etapa que, por fortuna, durante moitos anos foi de consolidación, pero, digamos, xa non continuou aquel proceso meteórico, non? De medre quase continuo, que era un pouco tamén, bueno, a
asustante, non? De dicir, isto donde paramos? Como vai seguir medrando indefinidamente? Pero fochedes precursores da animación, porque de feito non é por nada, pero eu creo que no país pois, somos bastante referente no tema da animación e vos fixechedes a primeira serie animada no 1999, así que iso tamén fixo que agromara con forza todo iso o traballo que ofrecíchedes e que fixechedes, e ademais eu insisto porque creo que a temática segue vixente e fuchedes ademais vision, non sei que vos tomabades vos, que tomabades café cortado. No, pero eso que diste razón, nos ahora cando como facemos Vivo Palula para Chavalada de 3 anos, no, pero é para a xeración Xabarín empeza a ter fillos. Sí, claro, porque son os que teñen os que ven, o sea, veñen a ver Vivo Palula ou tal, son xente, claro, que ten fillos de 3 anos, non? Son tipos que enamorados do Xabarín, entenden perfectamente decir, joder, imos facer pop en galego outra vez. Non será esa explosión, funkismo preciosísimo, é unha cousa máis modesta e máis para nenos moi pequenos, pero é ese punto que xogamos con esa carta tamén de que alguén que viviu a xeración Xabarín ten un fillo e lle pode poñer cancións pop en galego tamén feitas para eles, non? Sí, pois, ademais de na animación tamén na banda deseñada, porque tamén o Xabarín tamén pulou por ela, sacou a súa propia banda deseñada, Oink, e creo que todo iso, claro, puxo no seu sitio pois moitísimas cousas que a día de hoxe pois somos potencia niso, e creo que o Xabarín cumpriu unha labor e fixo unha labor espectacular, e ademais tamén esa relación que eu creo que xa é unha simbiose total co Bravú, non? Que aparte María que foi fundadora da revista Bravú, non? Becaria fundadora, sí, máis ou menos. Éramos pouquiña xente, pero sí. Aí estivemos, bueno, foi casi o post-Bravú, porque xa foi no ano 2001, cando empezou a traballar. Bueno, eu empecé na parte digital, digamos, foi dos primeiros medios digitais que houve en Galicia, claro. Aquí, para falar de moitas cosas, temos que falar tamén como do cambio de paradigma. Obviamente, eu sempre digo que o Xabarín, o sea, como fenómeno social non é facilmente repetible, o sea, é froito do seu tempo, dunha maneira de consumir televisión, dunha maneira de tal, había moita menos oferta cultural, a televisión era capaz de canalizar e de convocar e de congregar a moitísima xente diante da pantalla e de realmente ser relevante, co cal agora sería, cando se dice, tiña que haber outro Xabarín, o Xabarín tal e como foi é imposible que volva porque os tempos cambiaron moitísimo. E, bueno, eu xusto empecé a traballar no xornalismo cando empezou, digamos, internet, por decirlo así. Cando acabei a carreira foi o ano 2000, 2001, e empezamos a traballar nunha versión online do que fora a revista Bravú, que a dirixía Xosé Manuel Pereiro, que formara parte tamén un pouco de todo ese contubernio que era unha mezcla de músicos, escritores, cineastas, había así como un pouco, bueno, un movimento cultural. Eu creo que aí Galicia nos anos 90 foi capaz de artellar en torno, porque agora, claro, vense petiscos, pero non se artella movimentos culturais, pero naqueles 90 esta xente foi capaz de decir, pues, de poñerlle marca ás cousas, pues vamos a ser bravús, con todo o que eso implicaba de actitude, como decía antes, ¿no? E que se podía englobar pues desde esos papaqueixos da Coruña ata xente de Chantada, unhas rapeiras que estaban en Barcelona, que sei, un programa de televisión como era o Que Serán, que tamén tiña un pouco aquel espírito, o propio Xabarín. Entón, crear un movimento cultural a partir desa actitude que se desplegase en tantos medios foi moi guai. Eu xa o pillei nas últimas un pouco, xa, digamos, con internet, coleu aí un pouco, pero, bueno, logo xa viñeron outras cousas. Pero, sí, o Bravú foi moi importante porque era eso, ao final tamén penso que había, bueno, cada década, igual en Galicia ten o seu momento como de autoestima pop, non? Digamos. Eu agora que estou moito traballando coa figura de Ana Quiro e tal, para outro proxecto, pois claro, o que supuxo Ana Quiro, que era unha cantante pop nos anos 70, pois tamén o que supuxeron os Resentidos nos anos 80,
a movida, o sea, para min os Resentidos foi como o primeiro referente de, buah, a modernidade. É que ainda non houve nada máis moderno que os Resentidos, desde, eu creo que 40 anos despois, ainda son insuperables. Os 90, pois, con ese contexto máis guitarreiro e tal, pois aí o rock bravú, que era moi de rock, desa actitude rock, con todo o que implica tamén, agora visto ahora con ollos de agora, pois eso, para mí era como moi, eu visto con ollos de agora, pois era tamén como moi masculina, moi, no, esa cousa así moi, bueno. E logo viñeron outros, eu que sei, pois nos 2000 empezouse a reivindicar, eu que sei, Antes do Barro, empezaron de homes, cosas así como máis pop, tocando outros xéneros, despois chegou, pois eu que sei, desde Boyanca, o trap en galego, ata, bueno, toda esta explosión que vivimos ahora últimamente, que curiosamente, así como nos anos 90 o bravú xuntaba gaitas con guitarras eléctricas, non? Pois agora temos a panderetas con música electrónica. Ao final é o mesmo espírito, é xuntar toda unha xeración ou varias xeracións de xente que culturalmente se socializou a través da música tradicional, porque moitos nos 90 viñamos dos grupos de gaitas e de panderetas e tal, pasa que nos gustaba o pop tamén e o rock, entón tiñas que buscar aí un punto de conciliación para non chocar. Entón, sempre en Galicia tivemos como esa tendencia a xuntar un pouco e a mesturar o que nos viña da globalización co que tiñamos dentro. Iso sempre se nos deu moi ben. E agora creo que estamos vivindo un pouco ese mismo momento, pero, en resumo, creo que todos eses... O factor pop que decía Andrés antes, deunos un punto de autoestima super necesario para a lingua. Porque, eso, ver que coa túa lingua te podes expresar na linguaxe do mundo occidental na que se socializa, e na que se liga, na que se baila, e na que pasa todo o que mola, eso é moi guai, sexa bravo nos anos 90, sexa máis electrónica ou pop agora, eu creo que esa é a tal, asociar, o sea, o pop como vehículo de orgullo e de autoestima para usar unha lingua que está subalterna en todo o demais. Eso para min é a gran potencia de todo isto. E, ademais, eu creo que unha das cousas que arrastraba de xeito non planificado era que alrededor de a movida galega, que era tamén unha opción alternativa á movida madrileña. Curiosamente, despois cos anos, fomos vendo que había serias diferencias, incluso de nivel, bueno, mental, ideolóxico, etcétera, etcétera, non? Entón, a movida galega que foi moi peculiar. Pero esa movida, ademais, que podía ter dado as costas ao Xabarín, dicindo, bueno, eso para a rapazada non é a nosa loita, sí que se suman de xeito entusiasta, tal, non sei que, e acaba conformando todo un caldo de cultivo, esa mistura de series de fora, serie propia, música tal, que se convirte en pegamento, que ao fin e ao cabo é a función última, verdadeiramente trascendental, aquí me poño así máis serio tal, que ten a cultura. A cultura, a función que ten é ser pegamento, de tal xeito que non importe se eu voto o PP, ou o PSOE, ou o Bloque, ou non voto, ou tal, porque hai algo que me pega ao meu veciño tal, independentemente do que pensemos que é, pero aos dous nos gusta Son Goku, nos gusta Herdeiros da Cruz, nos gusta tal, e iso foi a gran función que tivo o Xabarín como expoñente un pouco xa punteiro nesas xeracións que se estaban formando nese momento, non? Funcionou de pegamento, de tal xeito que a min ás veces me chamaba a atención ver eso, ver despois xentes que diverxiron moitísimo na súa vida social, política e tal, que siguen tendo ese pegamento en común, non? De, bueno, temos sensación xeracional, somos xeración. Entón, a min eso emocioname, a verdade, non? Pensar, conseguir esa adhesión entre persoas que ao final poden estar en puntos opostos da concepción da sociedade, da vida e tal, tumba, é o que lle dá continuidade ao colectivo. Porque senón, se empezamos a poñer xa os muretes, aí se nos estropea o tinglado, non? E eu creo que eso sí que se conseguiu. E de feito, a min ver, como decías ti, xentes que agora xa están criando fillos
manifestar. Eu son xeración Xabarín, pois penso, bueno, eso funcionou perfectamente, non? Si serviu para dar ese punto de cohesión magnífico. Sí, claro, e ademais supoño que o que falaba antes Andy, non? Que xente que foi xeración Xabarín e que agora ten fillas e fillos é que lles quere transmitir tamén esa esencia ás súas fillas e fillos. Agora el que está aí con ese proxecto de Vivo Palula, que non sei como vai iso, Andy, como vai a cousa? Vai ben, vai ben. Bueno, está aí na Galega agora, bueno, está aí para que o vexan todos os nenos e nenas e que se cantemos os que queiran e tal. E agora estamos unha obra de teatro na Coruña o próximo sábado no Teatro Colón. Podes comprar entradas, non? Está mal vender entradas. No, está ben, pero aproveita. Podedes digo moi se ben. queres, porque non queres. No, digo, podedes comprar entradas que aínda quedan. E entón estaremos no Teatro Colón o sábado, despois en Santiago de Compostela, despois en 7 ou 8 sitios máis. É un pouco experimento, porque aquí tampouco se fixo moito teatro infantil, pero en formatos pequenos, en escolas e sitios tal, pero claro, nós queremos facer un musical como El Rei León, o sea, grande, e ir a teatros grandes, e entón, bueno, esa é a idea. Como vai sair? Non o sabemos, porque non o sabemos, porque ninguén o fixo, entón queremos vender entradas como se fose teatro para adultos, isto é caras, porque hai que pagar o espectáculo, non nos subvencionan a xira, hai que alquilar un teatro, enchelo de xente, pagar o aluguer e gañar algo para a produción. Entón, veremos como vai. Se vai ben, faremos outra xira en Nadal, así para bueno, a pillería toda, a rapazada, e agora en xuño non sabemos ben. Vamos a intentalo, facer teatro infantil a gran escala, con música. Claro que sí. E como se chaman? Cañóns de confeti. Cañóns de confeti, un despliegue de medios espectacular, gobos por todas partes, alfombra vermella para entrar, para que as nenas e os nenos, porque ademais estamos falando do futuro do país, que é o que fixo o Xabarín, foi que moita xente medrara dentro, pois eso, dunha explosión cultural de todo tipo, e ademais eu creo que é moi importante que o Xabarín, eso que repetichedes varias veces, que xuntou xente de diferentes idades, que creo que é algo moi propio do noso país, porque nas aldeas que vivía a xente, vivía a señora de case 100 coa bisneta que tiña a 3, entón iso é algo moi propio noso, e ademais xuntar esa realidade rural coa realidade urbana, porque ao final o urbano nunca existiría sen o rural, e de feito non sei a día de hoxe como estará a cousa, pero eu lembro que teño aquí o meu referente máis rural, pero menos mal que o tiña, porque eu estaba en Coruña e non ter aldea, iso era de levar uns jumazos, levar uns fotonazos, non ter aldea, non tiñas que inventala. Entón creo que tamén o Xabarín conseguiu iso, pero que todo iso segue, o agardo que se siga transmitindo a día de hoxe, que ese espírito siga presente. De feito, eu estou vendo que temos aquí xente que fai música maravillosa, e música tamén pensada para a rapazada a día de hoxe, e que creo que segue existindo ese movimento. Eu teño visto, o Xabarín tamén colaborou co Correlingua, por exemplo, e o Correlingua é unha iniciativa para poñer en valor a nosa lingua, a nosa cultura, e, por exemplo, se ves a rapazada máis cativa bailando, botando, con mecánica rolling band, que fan rock así, ska, reggae, a toda tralla. E logo tamén, Gramola Gominola ou Fran Amil, que temos aquí, creo que ese motor que arrincou o Xabarín, a pesar de que cambian os tempos, e agora a pandeireta xúntase con música electrónica, e antes era as gaitas co rock and roll, pero creo que segue presente, e creo que é moi positivo e que está moi ben evoluindo cos tempos, porque hai que estar cos tempos, pero creo que iso sigue aí, ese legado maravilloso que deixou o Xabarín, segue aí, e que o Xabarín segue, claro. De todas maneiras, eu creo que agora podemos aí falar un pouco desa cara B e de por que non hai algo parecido ao Xabarín agora, tal. Voume contradicir un pouco agora co que dixen antes. A ver, o Xabarín tal como foi, esa dimensión que tivo e tal, é irrepetible, é propio do seu tempo, etc. Oye, Suso, agora as redes sociales e sabe Dios o que farían. Sabe Dios. No, claro, pero é froito dunha actitude, dunha vontade de facer algo potente políticamente, potente, relevante, quer dizer, hai unha vontade política e de facer país e de facer lingua e de facer tal, hai unha misión e hai unha visión aí de
de como teñen que ser as cousas. E o que se algo votamos, o sea, o Xabarín sigue existindo, non hai que chorar polo Xabarín, non hai que recoller, o Xabarín está aí na TVG, está. É relevante como hai 30 anos? En absoluto. Por qué? Ahora veño eu coa miña teoría. Porque falta esa vontade política para empezar, e cultural, e social, de que sexa relevante, porque o sea, é máis difícil agora, hai moitísimo contido por todas partes, moitísimas pantallas, hai unha sobreproducción de tal, pero seguimos botando de menos referentes que teñan a relevancia social que tivo Xabarín daquela. O sea, que estemos aquí aínda acordándonos do Xabarín como gran referente, foi fai 30 anos, e que ata agora, e que despois non viñese nada capaz de superalo, porque eu non creo que teña que volver ao Xabarín, eu creo que ten que vir algo mellor que o Xabarín, es que está por inventar, que está por recibir e que está por suceder. Pero vexo difícil que suceda se non hai a actitude, a intención e a vontade que houbo daquela, porque non vexo nin que a entidade responsable dos contidos tal, que a Televisión de Galicia, poña demasiada vontade en ser relevante, en chegar a xente, nin vexo que sexa tan doado. Creo que se pode facer. Como? Non o sei. Pero non boto de menos esa vontade e esa actitude e esa dirección, esa visión que tiña Suso e todo o equipo que o acompañaba. Non sei. O Xabarín está, pero que este zombi a min casi me dá máis pena, prefería que non existise e acordarme del en pasado, que ter o bo recordo, que manter o Xabarín como algo zombi, non? Debería haber outra cousa e o Xabarín deixalo estar no seu momento, non? E que veña algo mellor que o Xabarín, a mí iso encantaría. Claro, que ás veces igual nos escudamos moito pois na sobresaturación de pantallas ou de redes sociais, pero as nenas e os nenos están nun proceso de medrar e de coñecer, e tamén se lle pode dar outro tipo de produtos ou acceder a outro tipo de produtos e de cousas. De feito, non penso que, por exemplo, en Islandia, que viven 300.000 persoas, se cuestionen ou plantexen que non lle van dar produtos ás nenas e os nenos pois porque están saturadas e sobresaturados de información a través de redes sociais ou de outras cousas. Creo que, a pesar diso, hai que estar cos tempos e vivir cos tempos, pero precisamente hai que darlles o uso que positivo para o que ti queras ofrecer. O sea, empregar eses medios para o teu propio produto. Claro, pero te imagínate, o sea, aquel diálogo cultural que houve entre Xapón e Galicia nos anos 90, imagínate ahora coa cantidad de fans que hai do K-pop, da cultura xaponesa, da cultura asiática, ahora todos os adolescentes controlan máis de cultura asiática que de cultura americana. Temos un académico da Real Academia de Lingua Galega Xaponés. Pois mira, quero dicir que tamén o peta nas redes sociais. Imagínate que a Televisión de Galicia ou quen fose canalizase todo ese fandom e todo ese interés que hai por produtos tal e os pasase polo galego como se pasaron hai uns anos. Non sei, iso sería increíble. Que na sombra siga vendo esa comunicación tamén máis intelectual. A ver, hai unha... Bueno, ahora xa va a empezar o segmento aburrido. Quero decir... Apaga o streaming, ¿no? Sí, podemos apagar o streaming e tal. No, pero é completamente certo que Diana, quero decir, todo isto necesita a Televisión de Galicia, finalmente, é un órgano que depende da administración e, polo tanto, político, ¿no? E, polo tanto, suxeito a diferentes direccións que se poden escoller a dirección A, a dirección B ou a dirección C. Entón, claro que fai falta unha complicidade e unha intención e unha fe no país para xerar contidos sexan vinculados ao K-pop ou vinculados ao que sexa. Quero dicir, fai falta eso por un lado. Por outro lado, o mundo cambiou, como decía Miguel Anxo antes, era dificilísimo facer animación, había que dar... Agora a tecnoloxía avanzou moitísimo e se pode facer animación como a poucos estamos facendo aquí para dar... Pódese facer e pódese dar a todo ese universo de tecnoleteiras de agora que hai por aí, poderían ter un espazo claro na Televisión de Galicia, que a Televisión de Galicia non ten un programa musical, quero decir, propiamente, referente, bandeira, escaparate, bandeira e proxector da música galega, non o hai. Entón, máis alá de luar, non quero eu mentar no, pero quero dicir, eso, como é posible que non o haxa? Bueno, houbo
Que soubo. Se houvese esa vontade, se houvese esa complicidade, a visión que tivo Xeuso no seu momento, pois agora haberá outros visionarios por aí, o que hai que darlles o mellor crédito para que conformen a cultura pop que decía María antes, para a terceira década, no, que nos ven, ou que sexa, ou esta, pero fai falta eso, temos un escaparate, temos unha industria, temos o talento, pois o mellor únicamente falta a visión de alguén e que lle dean a oportunidade, claro. Televisión de Galicia é unha sorte tela, é unha sorte monumental. En Extremadura ou en Andaluz, en Asturias, ou eu vou moito a Asturias, somos envexados. A Televisión de Galicia, o audiovisual de aquí, a cultura musical, pero a cultura musical a nivel industrial, a cantidad de grupos, de salas, o cine, en fin, que isto non, joder, que en León flipan, sabes? Pero eso, tendo uns medios públicos, pois, hombre, poderíase darlle, sabes, subirlle o volumen. Eu, bueno, por baixar un pouco a mitificación do momento, creo que tamén o que conseguimos naqueles anos era froito, e aquí xa se dixo varias veces, dun momento. Estaba perfectamente colocado nunha cronoloxía. O Xabarín 5 anos antes ou 10 anos despois non tería funcionado como funcionou. Eu penso que a situación era moito máis favorable. Nestes momentos, os medios de comunicación en xeral, sexan televisión, sexan xornais, sexan radios, tal, están nunha etapa de crise absoluta, crise no sentido grego, é dicir, de por onde van vir os tiros, por onde temos que... Cousa que non nos sucedía. En aquel momento sabíamos perfectamente por onde queríamos ir. Claro, queríamos facer ese tipo de televisión, queríamos ter ese tipo de series, entón, o único, digamos, o traballo estaba en convencer a quen tiña que dar viabilidade a eses proxectos para botalos adiante. Nestes momentos podemos pensar, bueno, as radios, como se foron reconvertindo? Bueno, pois, hasta certo punto, abrazando o podcast, producindo as súas emisións en directo, digamos, para os escoitantes que escoitan a radio no momento, pero despois deixando todo ese material en redes para que, e cada vez hai máis xente que escoita as producións de radio 3 días despois de que foron emitidas e tal, non? Bueno, posiblemente as televisións teñan que empezar a pensar en producir contidos que non van ser consumidos a pé de televisión, porque eses hábitos xa mudaron e non van volver e tal. Entón, hai que pensar, eu ás veces, cando falamos destas cousas, penso, bueno, e se os Xocas tivera xogado no Xabarín Club, e si, é dicir, todos eses nomes de producións galegas que se están facendo neste momento, pois, en ámbitos que sí, que están funcionando con millóns de seguidores e tal tumba, seguramente é o que hai que cambiar, eses parámetros, non? De dicir, bueno, como xuntamos agora todos eses diferentes vías para chegar a un público, a unha rapazada, a unha mocidade, non? Pero tamén aí que eu abrazo as cuestións xeracionais, xa non é nin o meu traballo, claro. Pero o que sí que debería ser o noso traballo sería asegurarnos de que a xente que sale agora das facultades coñece isto que se fixo antes. Porque isto sí que boto moito de menos. Non hai que, a ver, claro que hai que inventar cousas novas, xa o dixen antes, pero inventalas sabendo que aquí se puido facer unha televisión de determinada maneira e que se fixo a televisión máis punky, máis salvaje que se fará nunca, e que se fixeron cousas moi creativas e a xente non ten esa memoria. Entón, se ti non sabes o que se fixo antes, perdeste, primeiro, moita inspiración, moita herencia tamén, no? E perdes todo un camiño, unha traxectoria desde a cal sair un pouquiño máis adiante, porque senón tes eses referentes,
vas a como estar querendo empezar de cero todo o tempo e vas fracasar. Entón, e logo unha cosa que me dá pena tamén é que sí que se están producindo contidos para internet, sí que se está producindo podcast e tal, o sea, hai colgadas por aí mil cousas, pero non son capaces de chegar a públicos grandes. Entón, hai que facer un esforzo moitísimo máis grande, non só en producir, non só en pendurar cousas na rede, sino en que esas cousas a xente se entere de que existen, conectar co público que teñan que conectar, etcétera. E iso pasa por ter xente moi talentosa e, sobre todo, xente con moita, non só talento, senón tamén ambición, a visión de que podemos facer cousas que cheguen a xente e tal, e non quedarnos como no cómodo, no modesto e tal. A veces temos aí tamén un pouco de pensamento de pobres. E que Sí, logo tamén penso que temos na nosa lingua un eixo vertebrador de todo isto, porque é o xeito de facer contidos diferentes ao resto, porque ademais, cando esa lingua transmitimos determinadas cousas que non podemos transmitir de outro xeito. E de feito, antes falabades das dobraxes, non? Que, ben, non sen entrar a cuestionar as dobraxes si ou non, pero as dobraxes, nomeadamente de todas as series que se emitían no Xabarín, non, que como había, é certo, é verdade, ti, pois eso, ver unha serie das que saían no Xabarín, vela nunha lingua que non fora a súa original ou en galego, era Xin-Chan en catalá, non, e despois, por exemplo, ao mesmo tempo, nese momento tamén, todas esas series que falaba antes, creo que María, que falaba pois de Young Ones, Os Novos, ou Víbora Negra, ou Aló Aló, todas esas series tamén foron unhas dobraxes espectaculares que se transmitían na nosa propia lingua, e captaban incluso, eu, por exemplo, a frase vai rañar a Nil dos Novos, en inglés cadra, pero vete por aí a rascarla, Nil. No, o poder da lingua é absolutamente, o sea, é infinito. Eu escribín xunto con outra xente as primeiras temporadas de Mareas Vivas. Mareas Vivas é unha serie que, se vemos ahora o primeiro capítulo, che cae a alma aos pés. É unha serie tan mala, o sea, tan mal contado. E por qué? Porque falaban en galego, punto. E competía con Urxencias de George Clooney, lo barríamos. Así, porque era en galego, única e exclusivamente. Pero a protagonista era unha muller madura, alcaldesa. Eso era unha cousa moderna. A día de hoxe, o audiovisual está traballando con cuestións de igualdade porque non lle dá. Pero xa o tiña desbor feito. No, digo, a raíz deso, estaba unha proba máis de que a lingua propia ten un poder para xerar complicidade coa audiencia que non o ten nada máis. O sea, xa está. Entón, é así. E logo que unha cousa que tamén creo que é unha lección que podemos sacar do Xabarín é que non necesitamos copiar, o sea, non hai que facer todo en, o sea, copiar, o sea, para mí un erro moi grande e unha perda de enerxías e de cartos moitas veces moi grande é querer facer en galego cousas que xa se fan fora solo porque ten que haber de todo en galego, non? A mí eu estou en contra dese argumento normalizador mal. O sea, para mí esa normalización mal é esa. Non ganamos nada copiando o que xa se fan fora porque xa se fai fora e agora temos acceso a moitas cousas que se fan fora. Antes igual eras un pouco listo e igual pensaban que inventaras ti, pero non, agora o que se copia, cópiase. Sin embargo, cando facemos cousas que teñen a nosa idiosincrasia, a nosa personalidade e que o que temos que facer cousas que nos queira copiar a xente a nós. Sí. Iso, o exemplo do cine foi moi tal, o sea, nos primeiros anos 2000 facíamos así aquí películas que querían copiar un pouco que se facía fora, eso non iba a ningún lado. No momento no que empezamos a contar historias propias na nosa lingua e tal, a xente do mundo adiante dixo, que interesante, isto non o vin nunca. No, e mesmo compraban. Claro, exacto. Entón, para min ese sempre foi o camiño e o Xabarín foi un exemplo claro diso, que facendo algo absolutamente propio e absolutamente original, porque o que nos dá a nosa lingua e a nosa cultura é originalidade, pois é o que temos que sacar para fora e para nós mesmos. Moi ben. Eu non sei se alguén de vos quere comentar algo, dicir algo, levantadas por aí antes. Iba a preguntar canto faltaba para que acabase. Sí. Buscámoslo agora, o Salís. Alguén quere... Pois iso.
A mí non me mires. Non, constame que sí. Constame que sí, e de feito facer esa escolma dos grupos que iban entrando na lista do seguinte CD e tal tumba, era un proceso que basicamente facías uso, entre outras cousas porque ademais casi sempre iba asociado facerlles o videoclip, que era tamén un uso de recursos, pois bueno, importante e tal, non? Bueno, imagino que debeu de crear algún agravio comparativo e que habería xente que quedou fora e que quedou magoada, non? Pero tamén teño a sensación, pero recoñecendo desde fora, que esa foi unha parte na que eu nunca participei, pero que foron tantos CDs e tantas cancións que se fixeron para a serie, para os CDs, para os programas, as distintas seccións e tal, que bueno, non están todos, pero son todos os que están, non? Entón, a verdade é que o catálogo que deixou o Xabarín Club de grupos pop, rock, indies, máis tal, folkis, tal, foi longuísimo, non? E xa cando se chegou a incorporar incluso eso, aportacións de Portugal, xa foi o colmo. Pero, sí, seguro que houve moita xente que quedou fora. E grupos que se hicieron famosos única e exclusivamente gracias ao Xabarín. O sea, One Hit Wonder, estou na lavadora, non? Caimán do Río Tea. O Caimán do Río Tea, ninguén lle conoce ninguna outra canción. Bueno, creo que fixeron unha segunda po Xabarín, pero xa ninguén se acorda. Pero digamos que estou na lavadora. Pero seguen xoando, Sí, pero eu creo que non houbo esa carreira por participar. Non había por dúas cousas. Unha porque prácticamente estaban todos os que... Claro, non había tantos como ahora. Ahora a escena musical de agora é máis rica que a de antes, agora é unha locura. E tamén porque, o sea, grababan para o Xabarín e salían, pero tampouco lle supuña convertirse nun grupo de estadios. Quero decir, grababan a canción para Xabarín e seguían sendo el Caimán del Río Tea dali de Pontareas e non lles cambiaba gran cousa a vida, tampouco nin gañaban moitos cartos, nin... Tamén moi de carácter galego iso, Claro, despois sigo o meu. Saber como, quero dicir, non tanto pensando en os que quedaban de fora, sino realmente sorprendida de cando empezas a escoitar todo o que lle dixeche de sí, como que realmente os abrichedes a... Por eso eu comentaba antes, foi moi orgánico todo. É dicir, había, iba a dicir pouca, nula planificación. En realidade era un proceso de ideas sobre a mesa. Podíamos facer isto? Pois sí, veña. E estamos facendo... Aí xa non parecíamos tanto a Warner Bros. Sí, non. Banda sonora, está facendo música e tal. Pois se podían facer discos. Pois veña, facemos discos. Vale, pois... E podías facerlle cromos. Pois veña, acordade que houve unha colección de cromos. Me pasei, non sei, como 4 meses facendo un cromo para cada canción de todos os puñeteiros grupos galegos, que eran unha chea deles. E ali estaba eu escoitando a canción, tal, a ver, e aquí que fago? Algúnas eran difíciles de carallo, porque a ver como lle facías o cromo, non? Pero non era planificado, era así, pois, e cantas hai? 30, pois 30, 28, pois 28, e estes tamén fixeron unha, pois bueno, pois pa dentro, pa. Era pouco serio. Afortunadamente era pouco serio no sentido procedimental. Despois os resultados eran impecables, de producción, de todo, pero o proceso era, pois eso, moi de andar por casa, non? De, bueno, que facemos isto? Que se pode facer isto? Sobre todo estar a favor, que ninguén que vos deixaran facer, que ao final é do que se trata, deixar facer. Non hai que facer moito máis, con deixar
E logo que a xente con esa liberdade que a use, porque a veces hai xente que non usa a liberdade, a pouca liberdade que pode ter. Pero vos usástela, pero eso, deron vos cancha e cartos. Os estrelatos non eran desmesurados, entón supoño que aí o que comentaba Andy axudaba, non? A nos era unha movida cos pés máis na terra, tiñamos xente que viña de procedencias moi diferentes, tal, entón, pois bueno, non había problemas, pois vou de número 3, pois vai de número 3, pois vai de 8, pois vai de 8, pois fixen unha canción, non fixen máis, pois non hai máis, pois é o que hai, pois xa está, punto. Hai que adaptarse. Sí. Alguna pregunta máis, algún comentario, algo que queirades dicir? Miguel Ángel, con que deseño do Xabarín te quedarías? Cal te gusta máis? O último, sempre. O último. Claro, porque os anteriores é como cando ves as túas fotos. Ves as fotos de cando tiñas 10 anos e hostia, que corte de pelo e tal, non sei que. Entón, vaste vendo e dixes, prefiro a última versión. Pero fixo moitos máis personaxes co Xabarín, O sea, seguro que ten algún favorito por aí. Quero dicir, no universo Xabarín, usaches a todos. Será difícil para escoller o teu favorito, non, Miguel Ángel? Que? Que escoller o teu favorito para ti será complicado, enda que o Xabarín xenerou tanta historia, tanta... O Xabarín era o Xabarín. A min o Can Roy facíame moita gracia. Divertíame moito debuxalo e tal. As tecnoreteiras, por exemplo, esa era un capricho de Sus. Eran tecnoreteiras ninja. As tecnoreteiras ninja que tiraban pandeiretas e facían... Os crótalos das pandeiretas eran, como se chaman? Shirukin ou como lle chaman aos chismes esos. De xaponés me remito aquí. Sí. Dabondo, eu recordo que tiña na cabeza a Jesús Gil. Sí, cando fixen a Dabondo, cando vin un tipo, un especulador, tal, Jesús Gil, ademais era así gordo e tal, pero claro, o Xabarín tiña aí ese puntiño especial de protagonismo. A verdade é que a serie tamén deunos a posibilidade de desenvolver aqueles outros personaxes que tiña arredor, pois bueno, as dúas raposiñas, o Teixo que era o profesor e tal, que era tamén moi lindiño, e despois a Curuxa, que era unha homenaxe a Harryhausen, entón era unha curuxa mecánica, que inventara Leonardo inventara a curuxa mecánica, que ninguén sabía nin como funcionaba, ni cal era a súa enerxía que a movía, tal, pero por ali andaba a curuxa mecánica, non? Pero non, é imposible escoller favoritos. Pero de versións do Xabarín era un deses fillos que según iban chegando a adolescencia a cumplir anos, dicían, está quedando guapo, non? E cando cumpliu os 25 eu creo que aí cristalizou. Ese é o Xabarín pois un pouco canónico, non? Que queda xa para a posteridade. Sí, pois non o sei. Bueno, refíreste a súa ubicación física. San Marcos. Sí, non, bueno, vale. Vale, non pillaba. Non pillaba. No, eu creo que... Ven mañá que hai rock and roll. Claro, mañá ven Suso. Vai presentar o festival. Mañá ven Suso e... Sí, pero hoxe tiña outro compromiso anterior, sí. Pois Suso dará a súa visión. Os que estábamos arredor, a sensación que tivemos foi de que xa ele exercera ese papel na Naval, na revista, que eran as dúas, a bicefalia eran Josito Pereiro e Suso, e un pouco o papel era o mesmo, facer de aglutinador. É dicir, eu creo que Suso
tería sido un gran productor, porque tiña ese olfato para ir e o facía con escritores, con guionistas, con músicos, tal. Enseguida intuía que aí podía haber materia, non? E no Xabarín funcionou así. El iba convidando xente a que fora entrando, íbamos aportando o noso, era super respetuoso, porque eu, en todo o que foi gráfico, eu decidía. Eles simplemente me decían, queremos facer un agasallo, e que? Pois pensamos, unha cometa. Pois veña, eu diseñaba unha cometa, nin se discutía. Ali iba, se supoñía que se eu estaba ali facendo aquelo, e eu creo que o grande talento de Suso era ese, ser un gran detector das capacidades dos demais, ser aglutinador, ser quen de convertir aquelo en equipo, e despois de ter esa intuición que os demais podíamos máis ou menos, bueno, entender, claro, pois a música estaría ben. Bueno, pois Suso colle e falaba cos grupetes. E falaba ademais non nun despacho da TVG, sino tomando unhas cañas unha noite no Carbañiño, non sei onde, tal, pois tiñamos que facer, tiñades que facer unha... E de repente atopábaste con... Ali estaban todos. Estaba Reixa, cos Resentidos, estaban os Bravús, estaban os Siniestros, estaban todo, Dios, Aerolíneas Federais, facendo unha música, unha canción, un tal. O que me chama a atención é xusto esa concentración, pero que é moi común velo, non? En deportistas, en artistas, tal, que hai eses momentos de especial productividade, que en xeral responden a sinerxias, non? De repente hai máis xente arredor que responde ben e se chegan a facer cousas moi potentes por esa capacidade de conciliar pois bueno, enerxías de distintas procedencias. Eu penso que ese foi o gran talento de Suso Iglesias. E tamén concentrándovos en tabernas, en churrasquerías, eso... Sí, no, e logo tamén eu creo que Suso concentra algo que tamén é común a máis xente nesa xeración, os que é unha xeración que eu admiro profundamente, de pioneiros en moitísimas cousas na contracultura e que foron os que montaron a Televisión de Galicia nos anos 80, os primeiros creativos, que xuntaban moitísimo coñecemento de influencias, estaban todo o tempo lendo, vendo cousas de fora e tal, tiñan a coñecemento da vanguarda máis profunda do que se producía fora, cunha visión de país que non sempre, o sea, agora é moi difícil atopar ese match, esa combinación, porque necesitas un pouco as dúas cousas. Se queres facer vanguarda en galego, tens que ter coñecemento da vanguarda, pero tens que ter tamén esa visión de querer aplicar aquí. Entón, facía falta esa visión que tiñan esos Reixa, Pereiro, toda esa xente que vos admiro moito dos 80 e dos 90 e que agora eu sí que a boto en falta. Na tele en concreto, ademais, eu lembro, pois bueno, xente como Fandiño, como Suso, como Manolo Abad, que ademais eran super xenerosos no sentido de que non pretendían quedarse co estrellato, que despois no percorrido profesional que fomos tendo todos, fomos topando xa con xente que era insoportable, é dicir, chega un director, chega un produtor tal, e bueno, é para darlles de comer aparte, e os que coñecimos aquela etapa sí que era absolutamente pois eso, casa aberta. A cuestión está todo por facer. Eu creo que eso foi moi importante. Está todo por facer. Entón, aquí todos son necesarios, non podemos prescindir de ninguén. Entón, curiosamente, eles que en teoría eran os mellor posicionados, porque eran os que estaban formados en audiovisual e que, por tanto, sí que tiñan máis posibilidade de impoñer puntos de vista e tal. Eu recordo sempre traballar con todos eles, con Manolo Abad, con Fandiño e tal, do xeito máis aberto e xeneroso que eu topei na miña vida. Despois nunca volvín ter relacións tan positivas e tan, ademais, engallolantes, porque ao final, incluso con proxectos nos que no Xabariño participei desde o primeiro momento. Pero en A Tumba Aberta, por exemplo, xa o collín cando estaba en marcha, tal, pois non, chega
Chega Fandi e que quero facer algo con cómic, con medio animación, tal, non sei que, e xa está, e punto. E esas eran as directrices básicas. A partir de aí estaba Toñito Blanco, se estaba Toñito no equipo xa, imagínate, eso era como ter unha bomba nuclear dentro do plató, e Toñito estaba perfectamente integrado, así que con eso xa se di todo. Algúnha cousa máis que querades comentar? Que, por certo, Xabarín, ademais, foi un espazo hiperpremiado mesmo a nivel internacional, mesmo a UNESCO, que é un organismo bastante complexo e interesante, deulle un premio e todo. O sea que algo bo fixeron. Claro, tens que poñer o premio no currículum, Science Television, non sei que. Bueno, que nos dende de vuelta queremos darvos uns agasallos por facernos sempre tan felices, por participar nesta charla. Ben, levamos recompensa. Mi madriña, pero isto... Pero, por favor, pero isto é moito. A cor que vos guste, por favor. Por favor, pero isto é moito. Isto vai da miña parte. Todos os grandes empezaron pequenos. Xabarín Club. O mundo a túa medida. E ti, saes do clube? Afíliate. Isto vai da miña parte. Todos os grandes empezaron pequenos. Xabarín Club. O mundo a túa medida. E ti, saes do clube? Afíliate. Aquí termina la Xaba charla de hoy de Hay alguien aquí. Mañana tenemos dos conferencias a las 12 de la mañana a cantar con Xabarín
con Tonito de Poi, Juanito Esteban y Rafa Martínez. Y acabaremos las Xabacharlas con la conferencia de As Bolas Máxicas de Dragon Ball con Julio Lorenzo, Gonzalo Failde e Ana Ouro. Gracias por vernos y nos vemos mañana en las conferencias de este evento en directo desde Sada, desde Casa de Cultura.